Ola, señoras, señores, son as 7 menos 10 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que temos un Instagram maravilloso. Así que, por favor, @Voltas co Prato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Receitas que son cousa vosa, pero atención, porque os cociñeiros, aquí non andamos con xente, non vamos ao barato, Aquí collemos o orzamento de Galloso e de Roberto Vilar e pagamos os cociñeiros. Así que, señoras e señores, que pasen, por favor, Xulio Mato, Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles. E aquí ustedes, isto é o que nos deron polos cartos de Robert e Galloso, Estefanía. Que ben, Ben, eso é moito pagar, É moito, É moito pagar, sí. Como estás? Todo ben. Xa vi aquí. A semana pasada non viñeches, ou si? A semana pasada non viñen, non? Ai, Dios mío, Non que malo viñen. pasei. Sí. Foi durísimo. Foi moi dura, ¿no? sí. Pero xa está, xa estou aquí. Sí. Mira, estánme dicindo unha cousa, Xulio, Sí. moi chula, que é que levamos varios días sen dar acusas de recibo, e temos un chulísimo. A ver se sabes. Sí. Temos un Ese acuse de sei, recibo, pero non me señoras e preguntaches a mí. señores, para Pina do Carballiño, que, atención, vive en Caracas. Caramba, En Caracas, Venezuela. En Venezuela. E síguenos a diario. case nada. Así que, Pina, un aplauso, un bico. Moitísimas gracias por vernos todas as tardes. Nos Moitas bicas. seguiremos facendo receitas para que as fagas en Caracas, algunha receita galega, e se queres algún día vir aquí, ou ves por aquí que queres traer unha receita ou venezolana ou galega, nós encantadísimos. E agora imos cociñar, así que atentos, señoras e señores, ao que nos trae Alicia de Vigo. Olá, sou a Alicia, vivo em Vigo, mas sou portuguesa e sou de Braga. Sou cozinheira e me encanta o polo. Assado ao horno, com batatas ao murro, outro guisado e frito. Peço a estes cozinheiros novos que me deem outra receita para eu provar clientes novos. Mando um saludo a toda a gente de Vigo, em principal aos meus pais de Braga e aos meus irmãos. ¡Ole! Ahí estamos. El gallo sube y echa su polvorete. ¡Ay! Racata chichín y se sacude. Empeza a temporada de festas. Claro, é que empeza a temporada de festas, festexos, de celebracións por toda Galicia e parte do estranxeiro. Nós estamos aquí, obviamente, poñendo música que nos gusta das verbenas. E se sacude. Xulio, aí está. Xulio Mato, que vas facer? Que vas facer para Alicia, Pues que mira, está estoy afincada súper en Vigo, contento. Pera de Braga? Primero, que veña de Braga, que me encanta. Braga, Vale, precios. que me encanta. Sí, Portugal. Y segundo, que queira polo, que tamén me encanta. Moi ben. Entón estou encantado. Moi ben, estás encantadísimo. Mira, teño un polo, teño un montón de sal. Espera, quero que vexa a xente Teño iso. un polo. Mira. Este é o polo, este é o sal. E tes un montón de sal. E teño un montón de sal, 3 kilos de sal. 3 kilos de sal. Para enterrar un polo. O doble de sal que o peso do polo. O sea, o polo entón pesa kilo e medio. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Moi Moi ben, ben, cañota. Como estou, Mira, e vou aromatizar este sal con todas estas cousas que teño Pero aquí. que vas facer co sal? Estou dicindo que vou facer un polo ao sal. Ah, vale enterrar en sal. Claro, pero o sal primeiro vou aromatizar con cúrcuma, pemento doce moído, con comiño, con pementa negra, con ervas provenzais, con romeo, con anís, con tomiño outra vez. Tes clavo de olor, Comiño e tomiño. non? Que é iso, Clavo de clavo? olor e teño aquí unha corda para talo polo. Bueno, unha verbena de sabores. Un aplauso ao Xulio Mato. E todo Esto eso, é, sí. vou enterrar o polo en todo eso. Vale enterrar, o sea, non se vai ver o polo. Non se vai ver o polo, hasta o último momento. Pois atentos, E teño unha señores e guarnición tamén, que son unhas patacas con todo aquilo que teño aquí, que os separo no espacio e despois xuntos no tempo. E cando vamos a ver se está cociñado? Cando levo unha hora e media no forno. O sea, que non vamos a ver se Eso está está testado, cociñado. eso está testado. Bueno, Gústame moito a receita de Xulio Mato e a ver que nos trae Estefanía. A miña é un pouco máis sinxela, máis fácil de memorizar, poucos ingredientes. Vai a ser, vou facer a peituga do polo, Sí. e como a peituga do polo é un pouco máis seca, vou facer unha salsa moi cremosiña, con sobrasada e mel. Sí. Como? Sí. Como? Eso é sobrasada, eso que estás aí? Sobrasada. Eso é aquí, sobrasada. E mel. Sabes que a sobrasada e mel ligan moi ben. Non sabía. Casan moi ben, sí, casan moi ben. Casi tanto como a ti máis O salgado, co doce. Exactamente, sí. Sí. Exactamente. Bueno, quen quere empezar comigo? Xulio. Xulio Mato, pois, que teño señoras e moitas señores, cousas. facemos polo, atención, polo ao sal, polo con sobrasada e mel. No Voltas co Prato estamos que tirados. Estamos locos, moi locos. Marchamos con Xulio Mato, veña, vamos alá. Mira, primeiro collemos os 3 kilos de sal, vale?
Poños aquí porque senón do remexido, que é tanto sal. Que? Vamos, mira, teño aquí unhas especias que van directamente ao sal e outras que vamos torrar un pouquiño. O sea, vas pasar pola tixola unhas especias e as outras van ir directamente ao sal. Vamos a torrar un pouquiño para... Mima, que festival dos sabores, chaval. Para que solten eses aromiñas, sabes? Sempre torrándoas un pouquiño, pouco, que non se nos queime. Misa na honra dos sabores. Mira. Procesión do tomiño. O que está en pó... A 1 da tarde. Escoita, o que está en pó non vamos torrar, para que non se nos queime. Pero o que está en gran, sí. Entón, mira, temos aí. Aquí temos o tomiño, o anís... Sabes que pasa, Xulio? Que eu Que? non sabía que o polo se podía facer ao sal. Sabía que o peixe sí, non, sargo ao sal, non sei que, de todo. Pero polo? Polo. O polo é máis enteiro, Pero por que che pasou? Quer dicir, fixeche algunha vez? Sí. Nos, os domingos, case todos os domingos. Que vou facer, cañotas? Non, isto é, vimos a xogar. O sea, nunca fixeche polo ao sal? No. Buah, ojalá che saia mal, chaval. Buah, non creo. É que... Bueno, non sei. Mira, estas poñémolas a torrar, vale? O sea, botaches aí a pementa, o clavo de olor. As ervas provenzais, Sí. o tomiño, o romeo, todo. E aquí teño a cúrcuma, o comiño e o pemento doce moído, que xo xa vai pa aquí. Mi madriña, vaya feira, ti. Vaya feira. Como se nota que hoxe é 22 e en Arzúa había feira. Sí. Porque todo o que había na feira comprou no Xulio Mato para o Voltas co Prato, Sí. Moi ben, Sí, ahora... Maravilla. Mira como ule. Ule super ben. Isto ule a... Dan ganas de bañarse no Mediterráneo, verdad? Bueno, bañarse no sal... No, no, o Mediterráneo ten sal. Xa, me pero tanta... A xente da casa que nos chame... Mira como vai empezando a oír xa. A xente da casa que nos chame, porque hoxe temos de todo na Voltas co Prato. 664-483419 é o teléfono do programa, aí o estades vendo, o que nos podedes chamar para o que queirades. E se queredes preguntarlle a Xulio por que fai estas cousas, como se fan estas cousas, que lle pasou, en que marmita caeu de neno, pois podeslle preguntar aquí. Escoítame. Na Voltas co Prato. Pero antes de máis preguntas, vouche dicir o que vou facer. Mira, ahora teño aquí 6 claras de ovo. Vale, vamos a mesturar con todo isto para facer unha amalgama e despois vou limpar un poquinho o polo e xa te aviso para que vexas como monto. Vale, así que será mellor que vayas con Estefanía Colmeiro. 6 claras de ovo. 6 claras de ovo, No 3 sal. kilos de sal E e todas todo as o que lle especies. meteu. E mira como ule. É que ule. Ule super ben, Guau, ule moi ben, Ule super ben. Moi ben. Pois Pois ala. deixamos a Xulio Mato coas 6 claras de ovo, co sal e con todo o que lle botou, imos con Estefanía Colmeiro e recordo ya a xente... Oh, el pollo con una pata, el pollo con las patitas, el pollo con las patitas, el pollo con las patitas, el pollo con las colitas, el pollo con el piquito y ahora te toca a mí. El pollo con una lista. Bueno, estamos con Estefanía Colmeiro e recordo ya a xente da casa que repartimos 50 euros dunha vez e 50 doutra na Voltas co Prato da televisión do polo ao sal, do polo con sobrasada, do polo con mel. Sí, sí, sí. E dos feixóns verdes. E dos feixóns verdes, Vale. que agora xa vai empezar a tempada. Vale, Estefanía, a túa parece máis sinxela, non? Ten menos ingredientes. Ten menos ingredientes, é moi sinxela. Vale. Eres capaz de facela, sí, cañota, sí. Cortei o polo, as peitugas en dadiños grandes, como podes ver, salpimentei e agora en aceite de oliva suave botei un par de alliños enteiro que despois retiro e o polo para que se me dore, vale? Vale. Claro, isto sí que é un pouco máis sinxelo, pero non compras o polo enteiro, Non compras o polo comprar unhas enteiro. peitugas, non? Sí. Xa está. Que eu sempre digo, o polo mercalo enteiro, cañotas. Xa Sempre mellor. sempre mellor, vai sair mellor de precio Home, e aproveitas moito. A carniceira límpacho, ti quitas as peitugas, xa tes unha comida, unha cea, e o resto mételo no forno, moi sinxelo. Dame a impresión que te estou vendo cortar e picar nos feixóns que os vas escaldar. Bonos escaldar para acompañar esta receita. É que como controlo xa, Xa estou totalmente metido. Estás feito un chef. A partir de agora vou-te chamar chef. Por favor, En vez de Fran, chef. Chef Cañotas. Chef Cañotas. E ti tesme que responder como? Oído. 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 Vale. Oído. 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 Veña, perfecto. Normas básicas de cociña. Moi ben. A min deu un pouco así de impresión o tema Sí. de misturar a sobrasada co mel. Dis que casa moi ben, non? Casa moi ben, non é invención miña, isto xa estaba inventado. Xa estaba inventado. E Por eu, se de acaso feito, sale mal non é invención túa, non? no, isto non sale mal porque Vale, de vale. feito Vale, hai vale. moitas receitas con esa base. Que guai. Eu inspireime, eu trouxen a receita así a Galicia
fago a combinación de chourizo con mel. Pero inspireime na sobrasada para facer esa que che provei combinación. esa croqueta, Esa croqueta. A croqueta de chourizo a mel de Estefanía Colmeiro. E que opinas? Entón este Eso é polo... a croqueta. É a croqueta. A croqueta. Pois creo que chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe a ver se lle parece ben isto. Ela que é cociñeira, que ademais vive en Vigo, Que presión. é de Braga, ten que ter moito control. Moito control. Moito control sobre a cociña, así que chamamos e recibimos cun fortísimo aplauso a Alicia, de Braga, de Vigo, de onde ela queira. Un aplauso para ela. Boa tarde, Alicia. Boa tarde, como estás? Moi ben. Estás ben? Ben. Vamos ir con Xulio Mato porque ten unha Alicia. receita... Hola. Arrímate adiante. Ten unha receita un pouco particular que non sei se en Vigo... Vamos a ver o que sabe. Claro, se en Vigo ou se en Portugal se fai isto. Bueno, Em mira, Vigo pode ser. Em Portugal não. Em Portugal As batatas ao murro, sim. a partir de hoxe sí. As partir de batatas ao hoxe, murro, sim. Mira, eu teño o polo, simplemente o limpei e batei un pouco para que manteña a estrutura, vale? Vamos a meter limón e allo por dentro Sí. para matizar. Vale, e agora teño aquí o sal mesturado con especias e con Mima. clara de ovo. Claro. Entón agora traemos para aquí Atención ao que vai pasar neste momento. e vamos Xulio Mato. e vamos a facer unha camiña En directo na televisión de Galicia vai enterrar un E polo en vas sal. e agora vamos a ir pouco a pouco. Aí está. O enterrador. Sí. Mima... Isto agora que está así un poquinho máis endeble, unha vez que metamos no forno vai empezar a coller corpo e vai nos facer un cofre no que se vai a cociñar dentro o noso polo. polo, o polo inteiro. Está Estefanía aquí mirando tamén, achegouse Estefanía porque creo que ti tamén estás un pouco... Isto é unha A mí isto chulada, encanta. Surprise. Eu tampouco nunca o fixen, pero, o sea, me parece la releche. Isto, aquí viñemos a xogar. Increíble, Sí, eh? Claro. Vamos a ir Increíble. así. A min, a cousa de cociñar ao sal, o que máis me sorprende é o que din sempre os cociñeiros de que a comida colle colle o o sal necesita. que necesita. Eso é. O sea, que precisas, sabes, eh? Bueno, entón mira, témolo cuberto e agora vámoslo meter no forno a 180 graus durante unha hora e media. Está o jaliñeiro revolto, eh? Está o galiñeiro revolto. Está o jaliñeiro revolto coa túa receita, Xulio? Claro. Xa veredes que pasada, Xa veredes. Vale. 180 graus, unha hora e media. Ábrelle o forno. Fai o favor, por ábrelle o favor, forno. Alicia. 180 graus, canto tempo? Unha hora? Unha hora e media. Unha hora e media. Unha hora e media. Enterouse todo o público menos ti. Sí. Aí está. Xulio Mato xa fixo o seu traballo. No, ahora vou ir ca guarnición. Xa traballou. No, vou ca Teño as guarnición. batatas ao murro. Ten as batatas aí preparadas Vou facer e unhas nós de patatas momento imos ir con a miña Estefanía. maneira. Vale, Alicia. Arrímate aí, Estefanía. Hola, boa tarde, Hola, Alicia. buenas Mira, eu usei as peitugas para esta receita que as trocei salpimenteinas e doreinas. E agora, nesta tixola onde fixen o polo, vou facer a salsa. Unha salsa cremosiña a base de sobrasada e mel. Entón, agora que xa adorei o polo, que xa está Lo aquí has dorado, bótolle o viño. Alicia, sabes o que é a sobrasada? Así, para que desgrase. Viño blanco, Viño blanco. con E agora? pimentón e un poquito, se lo queres deitar, como te digo, cañao ou así, tamén lo podes botar. Perfecto. É algo típico das Baleares, non? Sí. É igual da zona toda de Cataluña e demais, pero bueno, nas Eu non Baleares sou de Cataluña, faise eu sou de moito. Braga. Faise moito, xo sei, pregúntache. Eu sou miñota. Eres miñota. Entón eres de aquí. Eu sou Eres de aquí. miñota. Eres de aquí que eres miñota. Ah, ti sabes que nós somos superfans de Kim Barreiros neste programa. Non sabía, eu sou familiar dele. Que me estás contando? Temos a conexión King. Para. Ven aquí. Ven aquí. Non me lo puedo creer. Esta señora acaba de entrar neste plató e acaba de dicir na nosa cara que é familiar do espectacular, grandísimo, único o Kim Barreiros. Espera, entón teño que pedir unha cousa. Temos que pedir unha cousa. No. Sí. Levo 700 e pico programas pedindo yo ao xefe, á señora TVG, o ente público que me traia aquí en Barreiros este programa. Só se tu trouxer no inverno. Agora non. No, no verán é imposible. No verão é impossível, está ocupadísimo. Pero escoita, a mí no inverno vale, me. Sí, a mí tamén, Che, ti podes me conseguir o contacto. Eu te posso conseguir o contato. Acabas de facer a Fran o home máis feliz. Nunca estuve tan nervioso neste programa, Alicia. Alicia. Ahí está. Alicia, te
Teñoche que pedir con moito dolor de corazón. Sabes por que te digo que Por está qué? moi ocupado? Porque, claro, no verán. Porque eu sou festeira Claro. nunha festa do povo em Portugal. Ajá. Então, fomos a falar com ele, os Sim. festeiros, fomos a falar com ele Sim. e disse que não podia, Não, é que já impossível. está ocupadíssimo todo até agosto, até setembro. É que até é como, fin de é setembro. como a panorama de Portugal. É a panorama de Portugal, Claro. entendes, Kim Barreiros. Vouche pedir que vayas á zona de sufridos, despois chamamos, te vale a sentar? Vale. Veña, un aplauso para Alicia, que nos acaba de conseguir o contacto co Kim Barreiros. Increíble. Bueno, se queremos lembrar de novo que se é polo, sempre sorprende. Non o digo por dicir, é por exemplo, a súa orixe, pois xa é sorprendente. Sei que os nosos polos e galiñas son tataranetos e netas dos moi agresivos galos vermellos do bosque do norte de India e do sur da China. E dis que hai uns 8.000 anos empezaron a domesticalos. E o proceso non levou 2 días. E ainda hoxe algúns son ben rabudos, e os galos sobre todo. En todo caso, o polo moderno é un tipo que nos encanta, de carne deliciosa e gran aproveitamento, sobre todo se o mercado é enteiro. Rende moito e tamén resulta máis económico, que todo hai que telo en conta. Xa despois asado, guisado ou empanado é unha delicia, pero sempre hai unha receita nova que probar. Xusto como hoxe, en salsa con zarzaparrilla ou ao sal. Xulio ou Estefanía, contádenos quen gaña en @voltascoprato como sempre. Señoras e señores, pode ser que veña Kim, Pode ser, Imos con Estefanía Colmeiro. Que tal, chef? Oído. Estás nervioso, verdad? Estou moi nervioso. Bueno, a ver se eres capaz de centrarte centrarme. na Vale. receita moi sinxela, Vale. vale? Xa botamos o viño, desfixemos a sobrasada. Vale. Como Vale. queda, verdad? Claro, a sobrasada ten moita grasa, por eso de que quede así un pouco Hola, como por eso nos gusta. con ese aspecto un pouco de cortado, que isto vai a cambiar agora, Vale. Voulle engadir o mel. A ver, para esta receita que usei 3 peitugas, foron Sí. 90 mililitros de viño branco para desgrasar, 5 culleriñas de sobrasada É un pouquiño de mel, un e chisco agora tamén. sí, Claro. nada, un chisquiño, 4 culleriñas. Pois mira, precisamente por aí vai a pregunta dos 50 euros para a xente que está na casa que seguramente queira chamar e gañar os cartos. De que é a salsa que fai hoxe Estefanía Colmeiro? De sobrasada e mel. Moi fácil, Igual nunca a Sinxela, probastes, pero sí. a recende moi ben e ten un aspecto aínda mellor. De que é a salsa de Estefanía? De sobrasada e mel. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo. E agora que lle botas nata. Agora nata, 300 mililitros para esta receita. E remexemos así para que emulsione. Para que ligue, non? Para que emulsione, ligue. ya. E xa verás que cremosiña. E logo hai que botar aquí o que é a peituga e deixar cociñar. Claro, é un pouco como cando fas polo ao curry, que fas salsa e despois rematas o polo aí, non? Como controlas, chef? É que xe che dixen que eu desde que estou neste programa Sí, sí. mellorei moito, Madre mía. Xa estou para casar, É así, Agora deixamos que reduzca un pouco a salsiña Claro. e xa nun vira-vira vaise facer o que é Porque a- ademais se reduce a tamén peituga. potencia o sabor. Efectivamente. Guau. Isto de vir de vez en cando... Verdad. Estesme moi sorprendida, Que guau máis sarcástico, Sí, sí, verdad? sí. Foi como guau. Estou realmente abraiada, cañotas. Vou deixar a Estefanía aquí reducindo a súa salsa de sobrasada e mel, recordada a pregunta, e imos con don Xulio Mato. Xulio, Mira. Mira o que teño aquí, Kim Barreiros! O mellor momento... Non nos queda nada hasta que paso bravo. Eu digo yo. Vou estar así todos os días, Bueno, Pumba, escoita, pumba. mira, as pataquiñas que teña aí cocidas. Ole. Pemento doce moído, allo, perexil e un poquinho de sal. Un poquinho de sal porque non está E feito. agora, con sal. polo que mule aquí, vai non meter en manteiga. Vámonos meter en manteiga, que temos bastante manteiga, porque a que nos sobre dai, vámonos a utilizar despois para regar un poquinho o noso polo. Ostras. O noso polo que xa debe estar a punto, casi. Si, pasou a hora e media. Aquí a hora e media, aquí o tempo boa. Cando se está con amigos, Cando se está con amigos o tempo boa. Entendedes? Por da casa. claro. Entón, Agora somos vamos seu dar amigo porque lle interesa. Un salteadiño, no, sempre. Mira, ves? Además, hoxe é o indicado. Buah, mira o que hai aí, cañotas. Atención, un tachán, por favor, é Mira o isto. que hai aí, espera, que aí vai. ¡Tachán! ¿Cómo hule esto? ¿Cómo hule? Di a Galicia cómo hule. Galicia. E mira o que temos aquí. Hoxe son un tipo... Mira. Espera. Hoxe son un tío moi feliz, Sí.
Hoxe son un tipo moi feliz. Bueno, ahora vamos a intentar que aquí, abrilo. E sobre todo que este ben. E sobre todo que este Porque ben. recordamos que é a primeira vez que fai a receita. Sí. Necesitas un martelo? No, Seguro? no. Necesitas unha picadora? Necesito ir rompendo así un pouco, todo alrededor. Mima, chaval. Claro, é que queda, sécase moito sal tamén, claro, non? Claro, Aí- queda, coa clara de ovo, fai un... Mima. Estame dicindo se non teño un coitelo máis pequeno, gracias, Si, é que ese coitelo un pouco parece que estás facendo unha Ahí está. puñalada, claro, sei yo. Aí vai, aí vai. Vamos allá, vamos allá. Bueno, Ahí está. Don Xulio Mato. Don Xulio Mato. Está cociñado, cociñadiño, doradiño. Don Xulio Mato, por si acaso está no sur do Miño, Kim Barreiros vendo isto. Señor Kim, Cando veña facemos outro. meu amigo, mire isto. Eu sei que en Portugal cociñades moi ben, que hubo moito comer a Portugal. Súper ben. Super ben. Súper ben. Encántanos Portugal. Además, Facemos que moitas... a Portugal vai onde lle digo eu. Exactamente. Vamos a moitos sitios de Portugal sempre a comer e cociñamos aquí moitas receitas. Pero, amigo Kim, o día que veñes aquí, o día que por sorte ese acordeón entre neste plató, ese día aquí vas comer como a un rei. Sí. Vas comer Como rei que es. Como o rei que es. Aí está. Como o rei que es vas comer. Bueno, eso do sacao. Comer. Buah. Eso do sacao que No, este non no acabou. sacao, Ahora non me deixes quedar mal diante de Kim, Vámoslo a intentar. Sacao. Vámoslo a intentar. Aí está. Aí o vai. Buah. Aí o vai, Aí o vai, aí o vai, aí o vai. Aí o foi. Buah. Esto Aí. é espontáneo, Así como onte, non manchei nada, hoxe manchei todo. Escoita, ninguén lles mandou aplaudir, foron eles, Home, claro, porque isto merece un aplauso. Moi Vamos a ben, quitar este sal que ten por riba, con cuidado. Vou marchar con Fanny, Xulio. Pois, marcha, tú te lo pierdes. No, moi ben, Estou... Ostras, Estefanía, mire que eu Buah. son moi fan das túas receitas, gustame moito, pero a receita de Qué Xulio puntazo, Qué polo. está loitando por Sí, sí. por Pero estar ti entre as miras a receitas salsina, máis receitas deste Como- programa. Como ule, como recende. O que pasa é que me están olindo o feixón. O feixón. Ule moi ben. Ule moi ben, Ule moi verdade? ben. Sí. Sí, sí. E o que decías, non? Reduce e así texturizas. Mira, vamos a repartir cartiños, imos ir á terra de Begoña. A ver, imos a Verín. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben. Ana, eu teño que preguntar polas receitas de hoxe porque eu non sei se estás tan sorprendida como a min. Sobrasada de mel co polo ao sal, que che parece a ti? Pois espectaculares as dúas. Sí, hai algún que che Gracias, tire un Ana. pouco máis que a outra ou non? Pois a de sobrasada e mel chámame moita atención. Hai que... Gracias, Ana. Di outra, pero ti bicho este polo. Bueno, a cada un tira Polo, o que lle tira, Xulio. Sí, home, sí. Sí, é así. Bueno, Ana, por 50 euriños xo dixeches, pero de que é a salsa de Estefanía Colmeiro? De sobrasada e mel. Moi ben, aí está, un aplauso para ela que leva os 50 euros para Verín. Moitas gracias. Oiches, cando che cheguen vai nos gastar ao restaurante de Begoña, vale? Vale. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Un Biquiños, abrazo. Hasta luego. Ana. Un saúdo. Chao, hasta luego. Guau, Guau. Guau. O Guau. sea, hoxe está, de verdad, hoxe puxestes o ar de bastos. Home, Palma. eso siempre. Sí. O Mira que pasa que- que eu se prestache máis. É que mira que fixemos polo moitas veces neste programa, Sí. Pero superarvos así... Uf, Pasa que son receitas novas que veñen ben, non? Sí. Para cambiar. A Sí. guarnición, unha pataquiña, tomate cereixa e uns feixóns verdes. moi ben. Pois... E a mollar. Colmeiro, vou te deixar aquí rematando e vou ir co público da Voltas co Prato. Imos con Alicia de Vigo. Vamos para lá, veña. Vai, vai unha pedra de sal, tire. Ai, Alicia. Conta-me. No, Conta-me algo. Cóntame ti que me pareces unha muller moi interesante. Eu hoxe xa, cando me dixer, de repente, cando entrei aquí, eu non sabía que iba a estar a unha persoa de Kim Barreiros. Estou a unha persoa, a media persoa, de feito, o sangue de Kim Barreiros vai por esta muller. Claro. O sea, estou sorprendidísimo. Pero xa se nota que eres unha rapaza festeira, así como a Kim, verdad? Es, claro. Claro. Bueno, que che parecen as receitas?
Moi ben. Sí. Me gusta moito a receita deste. A de Xulio. De Julio me gusta Mira, moito. están vendo aí nas casas as dúas receitas, tanto a de Xulio como a de Estefanía. A mí, sobre todo, o que me sorprende é que son moi distintas as dúas. É bastante probable que nunca fixeras ninguna das dúas. Não. Mas te faço eu um polho. A cerveja, chupas os dedos. Moi ben, moi ben. Pois o próximo día, dese falo. Vale? Non teño problema. Sin problema ningún. Vamos a ver o de Xulio Mato, parece? Vamos. Veña, vamos a hablar con Xulio Mato. Vamos a dar un aplauso enorme a Alicia que está con nosco. Ven de Vigo e de Braga. Ponte por ese lado, por el lado de al lado. Aí está. Hola, Alicia, mira. Hola. Vouche retirar o sal, que é o que máis... O sea, a piel, que é o que máis sal pode coller, vale? Para que che quede o polo Ostras, Xulio, descoberto. E agora, con isto que temos aquí, que é o que nos sobrou de salsa. saltear, Claro. de saltear esas Batatas. pataquiñas, metemos aí un toquiño, que a manteiga valle super ben ao polo tamén, e o resto terminámoslo aquí. Claro, recordamos que Alicia é cociñeira. Isto Quer é dicir, unha presentación atemporal, cañotas. Atemporal. Empezou nos 80 e trasladámola hoxe. sí, sí, Claro. sí. Máis antiga que temporal, pero bueno, non pasa nada. Pero bueno, pero está, mira. Moi ben, Ah, ademais, moi ben. hoxe te lo complicado porque o frango é un plato nacional portugués. Sí. Entón, claro. Sí, señor. Tendo Solo aquí podía ser peor que fora bacalhau. Tenho Claro, sí, sí. duas amigas, uma Sim. ali e outra ali, que comem em minha casa e eu posso dizer como eu cozinho. Que cociñas ben. Están dicindo Home, no que van público dicir? que cociña ben. No, Que no, cociña no. ben. Por un aplauso para ela, por cociñar ben. Por claro que sí. Por moi ben. E a nós que nos encanta que veñan aquí cociñeiras ao programa. Mas tu ainda não comeste a minha casa. Está berrando, carveciñas, que as amigas, é así. Don Xulio Mato, si pedín un aplauso para ela, teño que pedir un aplauso para ti, porque enterraches un polo un sal, un aplauso aí. Un polo un sal. Vamos con Estefanía, vente, Alicia. Un polo un sal, Qué fantasía. Mostra-me, Estefanía. Vamos para lá. fantasía. Estefanía, se tires para lá, por veña, vamos Sí. á zona de probar. Veña. Así o pode probar con calma, que este polo merece ser... Ponte aí no medio, na zona de probar, e eu, que queredes que vos diga? Mentras ela proba, cando queiras podes probar, xa é todo teu, nós repartimos cartiños. Señoras, señores, xente que está na casa, canto pesa o polo de Xulio Mato? 1,5 kg. 1,5 kg. Mira que pregunta máis boa. Máis fácil, non? E 3 de sal. E 3 pero canto de polo? 1,5 kg. Por moi ben, 664-4834-9, chamade a voltas co prato. E atención, porque vos pensades que me olvido. Pero se lle di un aplauso a Xulio, como non lle vou dar un aplauso a Estefanía Colmeiro? A ver. A ver. Por favor. 50 euros en xogo, canto pesa o polo de Xulio, 1,5 kg, Alicia, probache los dous? Xa probache los dous? Moi ben. Por reparto cartiños. Alicia ten armados atrás, está pensativa. Veremos que é o que pasa. Imos a Muxía. Leonor, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, A ver, dime ti algo destas receitas, porque eu xa non sei que decir. que me está moi ben o polo cosadas. Ves? Moitas gracias, Leonor. Ves? Vai contigo. De nada. Casi queda sin palabras, Leonor, Ahora- da emoción. Como acerte o peso, leva 50 euros. Pois aí está, canto pesa o polo de Xulio? 1,5 kg. Moi ben, 50 euros para Muxía. Moi ben, moi ben. Leonor, mandamos un bico moi grande, moitas grazas por chamar e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale. Veña, Mente. un biquiño. Chao, chao, hasta luego. E chegou o momento da verdade. Chegou Alicia dende Braga, pasando por Vigo, cociñeira, que cociña moi ben o frango, dixo. Así que dime, Alicia, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Don Xulio Mato, con seu polo, sala, aí está! Moi ben, Cociñar frango para o portugués non é peresinxela. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade Cora Galega. Vémonos mañán, como sempre, aquí no Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Chao. Porque se eu não te levo em outro